Vale, nada, tú ya es Marco en Campallón. Como sabréis, bueno, pasada fomos a un certamen de regaifas en Vigo. E dixémonos, por que non facer aquí un milla de cruces? Así que aquí tedes o primeiro certamen de regaifas do IES de Marco de Campallón. Un aplauso. Ben, mirade, hoxe é un día moi especial porque aquí tedes pois 16 valentes que van a facer historia, os primeiros regaifeiros e regaifeiras de Vila de Cruces. Vamos facer a presentación do certame Nerea e Maiseu e ademais aquí hai un xurado que conforman Nico, Manuel, Silvia e Julieta. Vale. Ben, aí estades vos, o público, e sodes tan importantes como a xente que vai regaifar. Estades aí abaixo e ides ter momentos para o silencio, sobre todo, cando unha vez que lles deamos a palabra ou o tema, teñen que precisar silencio para concentrarse. Vale? É moi importante ese momento de concentración no que desde aí non pode haber ningún comentario para distraer. ¿Sí? Pero, ao mesmo tempo, en canto un deles deixa, faga a regaifa, faga a súa copla, vale? Pois podemos aplaudir, podemos animar, podemos bueno, facer vítores, vivas, o que queiramos. Sempre tendo en conta que sexa en positivo, vale? É dicir, eles están facendo o esforzo de enfrentarse ao público, vale? Entón, pois, o que non podemos facer son comentarios despectivos, ou comentarios que non sexan positivos, vale? D'acordo? Entón temos que poñer todos da nosa parte, sí? En principio, ides ver que vamos traballar con dúas melodías. Na final, ao final de todo, cantaremos ese un pouco e aí vamos pedirvos a colaboración a vos, a de ai la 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 lo, ai la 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 la, ai la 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 lo, ai lo la lo la lo la. Aquí estamos todos xuntos, no? Está Nerea e Maiseu, e a Lina que la cabina tamén está Cesareu. Bueno, fíxense que me saio fatal, non? Que pasa cando alguén se equivoque? Vas a equivocar como me equivoque eu agora, vale? É un momento complicado, a mellor arranca e non lle sai unha. Bueno, pois non pasa nada. Va a pasar o micro, o seguinte. Podemos aplaudir, vale? Normalmente, se lle sae mal nun momento, pois a mellor despois piden o micro para acabar e facela ben, vale? Pero tamén temos que respetar eses erros, d'acordo? Ben, é un certame, hai un xurado, pero realmente non é competitivo. Mirad, empezan 16, van sair por grupos de 4, van regaifar, a primeira tanda vai ter 3 probas, vale? Primeira proba, pim pam pam, segunda proba, pim pam pam, terceira, vale? E deses 4 van pasar a seguinte fase 2. É dicir, dos primeiros 16, das primeiras 16 van pasar 8, ¿sí? Eses 8 van ter outra vez 2 probas, vale? E deses 8 van pasar 4 para a fase final. A clase que meta máis persoas na fase final, de primeiro, segundo, terceiro, cuarto, pois vai levar a regaifa, vale? Non é unha regaifa, onde estiven cando sinta a avaliación pateando Santiago de arriba abaixo e non atopei roscas, entón trouxe unha larpeira, vale? Pero sería para a aula que meta máis xente na final, d'acordo? Vale, pois vamos comezar logo, sí? Veña. Vamos chamar ao primeiro grupo. A primeira participante é No. Tamén está con nos Miguel. Tamén temos Antón. E Tania. A primeira prova vai a ser tedes que facer unha regaifa de presentación. Ben, recordamos que a melodía, sí, era
esta. Aquí estamos todos juntos, eu chamome Xuxende. Aquí están as compañeiras a verse, todos atenden. Ben, vixetes que me aplaudistes despois da regueifa, pero agora, antes de que regueife, cada un deles, silencio, vale? Hola, chamome Tania, e son vos de Bodaño, e veño este concurso a ver se o dou gañado. Son de terceiro de ESO, e veño pa regueifare, cando oigades as miñas rimas todos e desaflipare. Chamome Miguel, estou máis no maturo. Prefería estar abaixo, pero fui un pouco burro. Bos días, nenos e nenas. O meu nome é Chenoa, e a larpeira vai ser miña, porque eu sou moi boa. Moi ben, moi ben. Que están entrando na loxa? Dale a segunda prova, Nerea. Bueno, pois a segunda prova tedes que rimar con libro e amigo, ou con amigo e libro. Libro e amigo, amigo libro, a ver que se os corre, vale? Vamos esperar un pouquiño. Oxe pola calla topeme a un gran amigo meu cando... Oxe pola calla topeme a un meu gran amigo cando me fa empezou a falar e quixo me der a súa merda. Eu sempre che dixen que o mellor era un bo libro, porque con todo o que ten dentro eche un moi bo amigo. Onte na biblioteca atopei un bo amigo, e como fui moi mala demo con un gran libro. Vou facer unha regueifa para todos os amigos, e con as miñas rimas vou aparecer nun libro. Moi ben, impresionante. Mirade que isto é moi difícil, están aí demostrándonos o poder da improvisación. A seguinte prova é de tema libre. Van buscar as palabras... Non. Non, perdón. A seguinte prova tedes que facer unha regueifa con un tema, que neste caso será a espada de Brandonés. Tema libre sobre a espada de Brandonés, perdón. Podedes buscar unha palabra que queirades, unha palabra que queiran, a palabra que queira de final de rima e rimarte con outra, vale? O tema sería a espada de Brandonés, arqueoloxía, todo o que queiran por aí. A espada de Brandonés temos que ir a topar, cando nos vexan con elas todos van a flipar.
Hoxe os amigos de Argos venos a falar. A espada de Brandomés, temo la que ir a recoller, pois xa deixamos ali, ainda ha de apodrecer. Escoitei unha boa lenda sobre unha tal espada que aparece en Brandomés e vamos ter que buscala. Os amigos de Argos, da espada Brandomés vai falar, e con todo este rollo, iremos de atopar. Un grande aplauso para estes catro valentes. Sí, señor. Aí a xente de primeiro animando. A ver, a xente de primeiro. A xente de segundo. Non hai xente de segundo aquí. Bueno, moi ben. Vamos ir a seguindo grupo. Moitas grazas. Bueno, no seguinte grupo van a estar os seguintes participantes. O primeiro é, bueno, a primeira é Nuria. Está tamén Damián. Tamén está Javi Torres. E, por cuarto, tamén Mario. Muy bien. A primera regueifa, a primera copla es de presentación. Buenos días, compañeros y compañeras. Yo chamome Mario. Estamos aquí en el festival. Yo se veño feito un armario. Crio na oscuridade, co corazón feito anacos, como noiva soidade. Eu son un estudiante, e meu nome é Damián, e teño un problema, é que non me levo ben con Iván. Hola, amigos, eu son Nuria, e debo ides pasar. Pois moito vos ides rir con este regueifa. Moi ben, moi ben. Sabedes que hai un tanatorio ao lado do instituto? Así que as dúas palabras para rimar son velorio e auditorio. Que esto parece un velorio, demostrade que sabedes estar en un auditorio. Estamos aquí en Vila de Cruces, regueifando un auditorio. Veña, animade un pouco, que esto parece un velorio. Amigos, estou aquí regueifando neste parecido auditorio. A miña vida sempre foi parecida a un velorio. Estamos aquí todos situados nun bonito auditorio, pero aquí certas, desgraciadamente, hai un bo velorio.
Bueno, moi ben, moi ben, moi ben. Animámonos un pouco, veña, agora sí, a xente de primeiro, vai, forte. Veña, ali a xente de Mondamián, a xente de segundo. Veña, a xente de terceiro, a xente de cuarto. Moi ben, queremos votar os profesores e as profesoras, a ver. Ahora que ven, ten que subir un aquí arriba, vale? Ven, a última prova. Tedes que, bueno, sería que un tema, e o tema é a cafetería do instituto. O tema é a cafetería do instituto. Croissants, bollicaos, gusanitos, patrilla... Aquí hai moito do que falar. Temos unha cafetería de primeira, temos moita sorte. Calidad. Agora, silencio. Aquí estamos todos juntos, cantando la reggae y festa, en la cafetería reggae, sorteando una cesta. Outro día na cafetería, estaba tomando un colacao e tivenche tan boa sorte que encontrei 10 € no chao. Na cafetería de Vila de Cruces, estuve eu outro día e, pois, unha dependenta atendeume, era chamábase Patricia. Outro día estaba na cafetería e tiña moita sede, pero a desgracia que non tiña cartos e casi subo pola parede. Vale, moi ben, un grande aplauso para estes 4 regaifeiros. Tres regaifeiros e unha regaifeira. Vale, terceiro grupo. Quen son a xente que forma parte do terceiro grupo? Bairo! Adrián. Álvaro. E Javi. Ya. Muy ben. A regueifa de presentación de cada un deles. Veña. Hola a todo o mundo, eu chamo Javier, aquí me tedes regaifando, hasta que chego a 13. Eu chamome Álvaro, e son che de terceiro, pero con todo eso vou quedar o primeiro. Eu chamo Adrián. Estou intentando regaifar, apunteime a este concurso para así poder ganar. Eu chamome Bairón e aquí veño a regaifar. Teño que facelo ben porque non quero palmar. Moi ben, e agora Nerea, cal é a segunda prova? Bueno, tedes que rimar cas palabras broma e idioma ou idioma e broma. Idioma e broma. Eu vim a un conocido e gastei-lle unha broma, fixen-lle pensar que falaban outro idioma.
Esto de estudar, no hay ninguna broma. Es para sacar una carrera, tienes que saber un buen idioma. Aquí metedes a mí. Vou vos contar unha broma, inda que non creades, fallo varios idiomas. Outro día estaba no móvil. Había un tipo que falaba outro idioma. Puxime a falar con él e gastoume unha broma. Muy bien, los cuatro, ¿eh? Ahora tienen que hablar sobre un tema, que revifar sobre un tema. ¿Qué es o apalpador? A ver, una revifa sobre o apalpador. Eu estaba na casa e coñín o ordenador. Apareceu-me publicidade que era o apalpador. Chamado apalpador, hecho un hombre de regueifa, pero con todo eso él nunca se deja. Otro día se echó, púsonos un vídeo. No que apareció apalpador. Estaba tan gordo que parecía que tenía un fillo. Onte fumo a festa e comí un asador. Vengas a Chusende e pareció apalpador. Bueno, muy bien, ¿eh? Muy bien este tercero grupo, vamos. Con cuarto grupo, que está formado por... Roy. Rosa. Ilia. E Vicente. Muy bien, estás empezando a notar el calor, ¿eh? Vamos ahí ya a la regueifa de presentación. Aquí vos está, eu son Che Vicente, máis acojonado polas notas, madre mía, estou está ardente. Aquí estou no escenario, eu chamome Ilia, veña aplaudide moito e poñedelle alegría. Estamos no auditorio, botando unhas rejeifas, así que preparadvos alumnado, que esperemos que non haxa queixas. Ei, moi bons días a todos. Eu son Roy, o de Merza, e vou vos rejeifar un pouco, hasta que me dé a cabeza.
Moi ben. A segunda prova é facer unha copla, construir unha copla, incluindo, empezando, cas palabras lingua galega, no primeiro verso. Ol. Non, perdón. Nerea, bótame unha man, por favor. A ver, tedes que rimar co butaca, butacas, e pataca, e patacas. Butaca, pataca. Aí vos están todos sentados, nese montón de butacas, están aí tan apiñados, parece o caldeiro das patacas. Oxe, neste auditorio, hai vos moitas butacas, son de color vermello, como os ollos das patacas. Aquí estamos os do camballón, e aí atrás hai unhas butacas, e cos nervios e con todo, que me dera estar aí comendo unhas patacas. Eu xa empezo a ter fame, dun churrasco con patacas, sentadiño á mesa nunhas butacas. Moi ben, a última prova é co tema da biblioteca. Sí. Biblioteca, a biblioteca. Acertei, non? Sí. A nosa biblioteca, falo do camballón, non che é moi grande, pero paso se ver de mollón. No noso instituto, hai vos unha gran biblioteca, ten moitos libros dentro, pero non se pode falar nela. Eu estou aquí acojonado, temblando como unha boneca, prefería estar lendo un libro na nosa gran biblioteca. Un aplauso para Rosa e para os outros tres terceiros. Acabou a primeira fase, mirade, agora vamos facer un descanso, vale? O xurado vai sair para fora.